Nos últimos días, o Conservatorio Municipal de Ribeira continúa coa súa liña de participar en diferentes eventos en a organización de audicións para que os alumnos poidan demostrar ante o público todo o seu bo facer tras moitas horas de estudo dos instrumentos. Así, na pasada mostra do Eixo Atlántico celebrada no Auditorio de Vila García, representaron ao Conservatorio Local os pianistas Yuri Durán Castro, Michel Pena González e Carlos Rego Sieira, en tanto que os alumnos da clase de saxofón do conservatorio ofreceron unha audición no Salón de Atos. Por outra banda, mañá só, 19 de maio, a partir das 8, o conservatorio organiza unha xuntanza para todos os rapaces e, sobre todo, pais e nais que teñan intención de presentar aos seus fillos a facer a prova de acceso ao primeiro curso de grau elemental. Esta prova é obrigatoria por lei para aqueles rapaces de 8 a 14 anos que desesen comenzar os estudos musicais no próximo curso. Nesta xuntanza explicarase todo o relativo á proba, así como o procedimento, unha vez superada e resolveranse as dúbidas que os pais lle poidan surdir.